E para min a ética é: eu teño uns valores. Vou pola vida, actúo de acordo aos meus valores. E aí atopo o sentido existencial e pecho ese círculo. E xa estaría. E aquí podo parar de dicir é que eu son así, para dicir é que eu actúo así. E incluso para dicir é que eu non actúo así. Cando che din, pois debías decirlle ou facerlle porque é que eu non actúo así. Porque eu teño unha ética de vida. Son existencialista. Non? Estamos usando moita neolinguaxe, estamos deixando aí de caer cousas tan simples como a dicir é a miña ética de vida. Para facer 700 reels que che din, aprende a poñer límites. Agora, a psicoloxía di, non, é que o límite é algo que pos para ti. E eu daquela dígoche, iso é ética. E eu con iso fixen un círculo. Estes son os meus valores, eu actúo de acordo aos meus valores. Eu non actúo contra dos meus valores. E de alguna forma, que non sei ben explicar, que é case un fenómeno natural, de arredor de min van quedando persoas que coinciden comigo en valores, porque os límites están implícitos. E aí podemos poñer os 20.000 exemplos que uso en 20.000 vídeos como a que eu non te quero mudar a ti. Eu non fago nada para mudarte. Porque eu son libre. E como persoa libre, respecto a túa liberdade. E ti na túa liberdade decides facer algo que a min me perxudica ou que a min me fai mal, e eu no meu círculo da miña ética non che fago mal. Eu non che fago unha peor. Eu non che rogo, non che pido, nin che dou demasiadas explicacións. Porque está implícita na miña forma de vivir quen eu son.